A seguridade é outra das características que as Rías Baixas suman ao seu atractivo como destino para os turistas neste verán. Para garantir a provincia conta cun importante dispositivo policial dirixido dende a subdelegación do Goberno no marco do Plan Turismo Seguro 2024-2027. Falamos constantemente dos recursos gastronómicos, paisaxísticos, culturais, etcétera, do país, pero hai unha variable que é moi apreciada polos turistas, sen ningunha dúbida, que moitas veces temos fora de foco, por decirlo de alguna maneira, que é a seguridade. Este é un país seguro, unha comunidade autónoma segura e unha provincia segura. O coronel Manuel Touceda apoiou estas afirmacións en datos. O ano pasado só se rexistraron 6 infraccións penais no treito pontevedrés do Camiño Portugués. Ao tempo realizáronse máis de 7.000 servizos de atención e auxilio a peregrinos, contando con ata 12.000 axentes. Yo creo que las cifras son muy buenas y esperemos que este esfuerzo siga, porque yo creo que el camino portugués está cada vez equiparando al camino francés y la variante tanto tradicional como la de por el mar pues está equiparando ya en número de peregrinos al camino francés. Este ano a colaboración da Garda Nacional Republicana Portuguesa. 8 axentes en xullo e 9 en agosto incorporaránse a patrullar coa Garda Civil co obxectivo de reforzar a vixilancia do camiño portugués. Porque tamén creo que é unha boa mensaxe en termos de seguridade e mesmo en termos, digamos, xerais e mesmo políticos, non no sentido desa proximidade entre Galicia, entre a provincia de Pontevedra, que somos unha provincia fronteiriza e que a colaboración é boa e ten que ser crecente, por decirlo de alguna maneira, non? O plan contempla tamén a posta en marcha doutros servizos e o caso do Escuadrón de Cabalería da Garda Civil, que achegará 2 cabalos para patrullar zonas de difícil acceso, e a Oficina Móvil de Atención ao Peregrino, un vehículo equipado para atender consultas e denuncias dos camiñantes.